Ahora, por o Goberno, para contestar a súa pregunta, ten a palabra a señora directora xeral. Gracias. Bos días, señorías. O treito, o xeito da pregunta parlamentaria, Balsas Allans por todo Molle, onde se foi previsto inicialmente foi no plan, pola Administración Autonómica, foi no documento Plan Sectorial Viario da área de Vigo, o denominado Vigo Íntegra, que na súa condición de plan sectorial de incidencia supramunicipal constitúe un instrumento de ordenación do territorio previsto na Lei 10 de 1995 do 23 de novembro de ordenación de territorio de Galicia. Este plan Vigo Íntegra foi declarado de incidencia supramunicipal polo acordo do Consello da Xunta o 15 de maio de 2008 e sometido a información pública por anuncio o 28 de maio de 2008 da Dirección Xeral de Obras Públicas daquele entón. Non obstante, o plan sectorial viario integral da área de Vigo, denominado Plan Vigo Íntegra, non se chegou a aprobar definitivamente segundo a Lei de Ordenación do Territorio. En concordancia co anterior, a citada infraestructura, este vial, incluíxo tamén no documento para consultas do Plan Director de Estradas de Galicia, segundo a Lei de Estradas, non segundo a Lei de Ordenación do Territorio, e foi sometido a consultas por resolución do 14 de setembro de 2008. Non obstante, en diferencia con todo o anterior, na planificación actual en materia de estradas, que o plan MOVE, o Plan Director de Estradas Plan MOVE, con respecto á Ronda de Vigo, podese observar na página web que está colgado o documento síntese, indica expresamente a versión de outubro de 2010 que está vinculado ao Plan Xeral de Ordenación Municipal dos Concellos afectados de Vigo e Nigrán. En consecuencia, despois de todo o anterior, o que lle podo dicir que a Administración Autonómica de Galicia non conta con respaldo xurídico adecuado para impoñerlle ao Concello de Nigrán a obriga de establecer unha reserva de solo para o treito Balsas Allans, Portomolle e Roda de Vigo, dado que non se atopa previsto en ningún instrumento de ordenación de territorio ningún outro instrumento de planificación sectorial tramitado por esta Lei de Ordenación do Territorio. Isto significa que en aras dunha correcta coordinación administrativa non resulta adecuado que se o Concello de Nigrán considera que unha determinada infraestructura proposta pola Administración Autonómica en distintos documentos sometidos a consultas públicas, como é o caso da Rolda de Vigo, que é o xeito desta pregunta parlamentaria, resulta adecuado aos seus intereses poida establecer como previsión no seu plan xeral. Polo tanto, a infraestructura inicialmente prevista foi no Plan Sectorial Vigo Íntegra, promovido no ano 2008 e justificábase pola necesidade de ofrecer unha alternativa ao tráfico entre Vigo e os distintos núcleos que compoñen Nigrán e a vila de Baiona, configurando un eixo alternativo á estrada PO 552 e a PO 325. No que se refire ás afeccións a vivendas que fai na súa segunda pregunta, que indica medio centenar de vivendas, que entendo que eso serán alrededor de 50 vivendas, eu podo transmitirlle a información que me dan os técnicos, analizando a documentación que ali se remitiu. Debes indicar que o trazado do treito Balsas Allans por Tomolle, segundo o que propoñía o Plan Sectorial Vigo Íntegra, afecta a 5 vivendas e unha edificación auxiliar ao seu paso polo término municipal de Nigrán. Das 5 vivendas afectadas poderían ser analizar certos asustes de trazado para cando menos intentar evitar que sexa a 3 delas. Unha vez cotexada tamén a documentación, a proposta inicial incluída no plan xeral, compróbase que a afección ás vivendas é sensiblemente similar á prevista no Vigo Íntegra, en todo caso inferior a este número de vivendas que vostede formula na pregunta. Por miña parte, nada máis. Moitas gracias, señora directora. Turno de réplica para a autora, señora Villamarín. Ten vostede a palabra. Gracias, presidente. Señora directora xeral,